Vivimos con el a diario, nas rúas e prazas, nos bares e discotecas, a calquera hora do día ou da noite. A droga está aí e é máis barata e fácil de conseguir ca nunca. Din os expertos que se notan os prezos en que se move o mercado. E hai tal catálogo de sustancias para escoller que calquera pode ter acceso a elas, independientemente de se ten... ou 6 euros a pedra. Non hai que acudir ao estranxeiro para obter marihuana. As plantacións proliferan tamén no noso solo e o seu consumo está moi ligado a esas primeiras experiencias cos estupefacientes que abren a porta a outras drogas, por exemplo, as sintéticas. O éxtase, MDMA, LSD, poden atoparse a un prezo de 10 euros por unidade. E semella que cada certo tempo, xunto cos clásicos, xorde a droga de moda. A cocaína rosa, coñecida tamén como Tusi, Nexus ou Eros, está a popularizarse entre as clases medias altas. A súa composición é basicamente sintética e inclúe colorante, que lle dá o nome, e mesmo ás veces aroma a amorodo. O seu prezo, 100 euros o gramo, e os seus efectos se inclúen dende euforia ata alucinacións. Pero tamén nestes anos mudou o lugar de venda. Os narcopisos proliferan nas cidades, o menudeo segue estando presente, pero tamén hai quen xa reparta a domicilio previo pedido. Un problema social que, lonxe de desaparecer, vai mudando de cara e tamén de prezo. Hoxe temos aquí a Víctor Méndez de Narcodiario. Víctor, moi boas tardes, gracias por acompañarnos un día máis. Falabas dunha operación hai unhas semanas no que se ve un volto presuntamente contra o tráfico de drogas, unha droga moi concreta, a cocaína rosa. Víctor, sí, que nos asalta a dúbida. Éramos poucos, como di o refrán, que é a cocaína rosa, Víctor? E chegou Tusi, a cocaína rosa. Tusi, dices ben máis que cocaína rosa. Cocaína rosa se chama aquí en Europa, non? Realmente en Sudamérica chamamos Tusi, non? Que realmente porque é unha sustancia diferente a cocaína, non ten nada que ver, nin venda... Só ten o nome de cocaína, non? Exactamente, solamente cocaína. É unha droga de diseño sintética, realmente máis parecida a outro tipo de sustancias como a MDMA, como a anfetamina, metanfetamina, ademais, con efectos moi parecidos a da cocaína, estimulantes, que se utiliza en entornos de festa e tal. E sí que é verdad que é máis cara, é máis apreciada en certos ambientes de luxo ou de ostentación e demais, pagan por ela pois casi o doble de prezo que pola cocaína normal, digamos. A cocaína costa ahora mismo 50 euros o gramo, que baixou moito por esta presencia de alixos, pois isto costa 100 euros cada Claro, dosis. Víctor, pero como se produce esta cocaína rosa? Que leva exactamente? Porque estamos falando de outras sustancias bastante máis baratas, venden esta cocaína rosa a 100 euros o gramo, por exemplo, sacando un beneficio, pero abismal. Totalmente sintético. Ao final é un pouco a fama o que lle dá o valor. Principalmente o valor das drogas normalmente ven pola distancia, polos kilómetros que ten que percorrer, como o caso da cocaína que vende Sudamérica e demais. Pero neste caso non é así, neste caso é un pouco a fama, porque o prezo, digamos, o valor que ten esta droga a hora de fabricarla non é tanto. Son sustancias que se adquiren aquí, que se fabrican en laboratorios normalmente en Holanda, máis que aquí, na zona de Holanda e Países Baixos, e que se suministran ben en pó ou ben en pastillas, como as drogas de diseño, que normalmente costan 10 euros. Unha pastilla, unha droga de diseño normal, costa 10 euros, isto costa 100 euros. Co cal é un pouco esa fama, esa escasez tamén, esa novidade desa sustancia o que fai que teña este prezo ahora mismo no mercado ilícito. E tú si consumes igual que a cocaína ou ten outra forma de consumo? Ten esas dúas vertentes, tanto en pó como a cocaína normal, como en pastillas tamén. Ten as dúas posibilidades que en función do consumidor, digamos, non, neste caso. Bueno, como dicíamos, Víctor, éramos poucos, e xa sabemos todos como acaba ese refrán, porque mirade para aí, falamos de máis drogas que nunca, e máis cantidade, e máis accesibles. Bueno, moita oferta, moita demanda tamén, baixos prezos. Víctor, agora mesmo, cal é a droga que máis se consume e en que cidade de Galicia se consume máis?
Bueno, é complicado saber exactamente a cidade, non? Realmente os datos que temos para eso son os que proporciona a Unión Europea, non? Un estudio que fai periódicamente e que analiza Santiago de Compostela, non? A partir das aguas residuais. Entón, nese estudio aparece claramente as sustancias máis conocidas aquí en Galicia, non? Por desgracia, a cocaína. Por exemplo, o consumo de cocaína aumentou nos últimos 5 ou 6 anos, triplicouse, non? Do que había en 2016 ao que hai hoxe en día, por exemplo. Triplicouse. A cocaína triplicouse, sí. E despois outras sustancias que tamén aparecen en gran medida entre as 20 cidades europeas con maior consumo son o cannabis, que tamén sabemos que é conocido, e sorprendentemente tamén o MDMA, o que conocemos como éxtasis, tamén é unha sustancia que aparece nas aguas residuais de Santiago dunha forma importante. Hai que ter en conta que este estudio compara as principales cidades, estamos falando de Santiago, pero tamén compara con Barcelona, con Milán, coas principales cidades de Europa, entón é significativo. Víctor, chama tamén a atención, ainda que non está aí nese podio, digamos, pero volve unha droga con moita forza que nos sona moitos anos 80, que deixou unha xeración totalmente tocada como é a heroína, non? Volve a estar outra vez en alza. Sí, desgraciadamente hai moita presencia no territorio, non? Porque a provincia de Pontevedra, Galicia en xeral, é un punto de tránsito, non? E de almacenamento da heroína que chega de Holanda para a distribución tanto na península como en Portugal. Entón, esa zona toda de Galicia, pois desgraciadamente está ben abastecida. Os consumidores teñen posibilidade de acceder a ela e o prezo tamén baixou, igual que a cocaína está barata. Co cal, sí, é sencillo de conseguir. Pois mira, Víctor, se che parece, quédate aquí con nós porque imos a falar con unha persoa que é consumidora de heroína. María, boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, aclaramos, María non é o teu nome, é un nome ficticio porque tamén queremos preservar a túa identidade. María, cantos anos levas consumindo heroína? Pues calculando desde os 14, 15 hasta os 50 e pico que teño, casi toda a vida. Loitando con eso, entrando, salindo, 2 anos ben, 3 anos mal, en fin, é toda unha vida. María, por eso te queríamos chamar precisamente, estarlo describindo perfectamente, como non, unha vez que entras, o difícil que é sair, verdade? Totalmente, é como unha ferida que queda aberta toda a vida, e se tens un baixón ou un problema na vida, pois sempre o porqué non se sabe. Si se supera o porqué, pois estaba a solución, pero o problema é que o porqué non se sabe. Sempre acabamos recaindo. Normalmente, vaya, o sea, despois cada un pues, ten as súas circunstancias, por suposto, pero vamos, é unha loita que te queda toda a vida, o sea, eu non sei se te quedan as neuronas tocadas ou non sei, o porqué non o sei, pero é algo que sempre está aí e costa moito, moito decir, deixalo todo. Non é imposible, por suposto que non é imposible, pero desgraciadamente aquí a témola moi a man, é moi fácil. Entonces, bueno, pois é unha vida, eu sempre o digo, é unha herida aberta, somos como uns enfermos. Desgraciadamente, se me gustaría decir outra palabra, pero non, somos enfermos e necesitamos dela. A veces caes, cada vez que non tes máis anos, as recaídas son máis difíciles de salir. María, a túa familia, porque claro, nestas situacións pensamos, tiveches o seu apoio, deixaronte soa, como foi? Totalmente, eu estou viva gracias a que teño unha familia detrás, si non estaría aquí, eso sempre, vamos, o teño clarísimo. De hecho, sempre os digo a eles, non os merezco, a veces, pois, sinto moita vergoña de ter este problema, porque de verdad, o sea, de estar ben moitos anos e de repente, pois, darlle un disgusto tremendo, que che cae a vergoña, sinceramente. María, queríamos falar contigo porque ti és desa xeración dos 80, non? Que tiñades cero información, pero sobre todo queríamos te escoitar para que fales coa xente, sobre todo máis moza, do 2023, xa temos máis información, vemos os efectos. Efectivamente, eso é que eu, de verdade, é unha cousa que me doe moitísimo, porque eu quería pensar que a miña generación, todas as mortes que vivín de meus amigos, valera para algo. A mí o que me chama moitísima atención é que a xente que ahora ten esa información que non... Home, como persoa sei que unhos errores hasta que os comete por súa propia cabeza, por moito que te digan, pero vaya, nos non tiñamos esa información. Eu a miña irmán pequena sempre lle dixen que o mellor exemplo que eu podía darlle era que non seguira o meu exemplo. O sea, que se supera por donde non se debe de ir.
E creo que un pouquiño de eso tiña esperanza de que un pouquiño de eso se había logrado. Como, bueno, claro, tamén se xunta a forma de pensar, nos quisimos romper, buscábamos a libertad, bueno, claro, vivíamos con o eslogan de Vive deprisa, Morxó, venta su cadáver bonito, porque era a época de probar, bueno, se xuntou ao salir do franquismo, a época de Cherno Galván, decir, con este colgado se coloque. O sea, eran outros tempos, María, por vista. eso te queremos escoitar aquí, porque, sen dúbida, hoxe falaba da experiencia e que queremos que moita xente este atenta a escoitarte, María. Moitísimas grazas por estar hoxe de verdade aquí. Nome ficticio, Na Hora Galega. Nome ficticio, pero experiencia máis que real. María, sí, a verdade que sí. Un bicazo ben grande. Graciñas, María, por estar connosco.